celerar que a predisposición que houve tanto pola parte dos bares e restaurantes como pola parte dos curancheiros para chegar a un acordo neste tema. Nos tamén imos a apoiar a proposta, como no seu día tamén apoiamos a ordenanza que veu a este pleno. Por outra parte, non quero deixar de resaltar que eu entendo que a xestión que se fixo nos 2 días se pudo haber feito antes e non chegar 2 días antes do pleno con unha proposta sin facer. Entón, si resaltar que, por nosa parte, creemos que unha falta de decisión por parte do goberno, porque esta ordenanza leva 4 meses, desde o mes de novembro enriba da mesa. Entón, se un acordo se chegou en 2 días, podría haberse chegado antes. E tamén matizar o que recalcaba Millán, creo que todos debedes saber que a interventora no informe matiza da ordenanza fiscal que non se pode establecer, non así que se poderá establecer algún tipo de tasa por apertura do establecemento, que é outra cousa distinta, pero máis que nada para que ninguén se leva enganos de que se vai establecer unha ordenanza por litros que se... por litros, nada, é unha tasa por unha apertura dun establecemento. Entón, deixo iso claro para que conste na acta.